noites a todos e a todos. O primeiro que vamos a facer é unha declaración que vai a facer a conselleira de servicios. Vou ler o manifesto 8 de marzo, que xa hoxe celebramos o Día Internacional da Muller, día no que millóns de mulleres alzan a súa voz en todo o mundo para reivindicar os seus dereitos e loitar contra todas as discriminacións por razón de sexo. Queremos que este día sexa unha homenaxe para todas aquelas mulleres que loitaron e loitan día a día por alcanzar unha realidade na que todas as persoas gocen dos mesmos dereitos e oportunidades e formen parte dunha sociedade xusta e equilibrada. Pero a pesar dos logros obtidos, debemos ser conscientes de que a loita é extensa, difícil e aínda queda moito camiño por percorrer. A achega das mulleres ao longo da historia, en todos os ámbitos, é incuestionable, á vez que invisible. E o que queremos manifestar nesta data é o noso convencemento en que as cousas poden e deben cambiar. O Concello de Lousame traballa pola erradicación da discriminación e pola equidade de xénero, xa que esta outorga a mulleres e homes os mesmos dereitos, condicións e oportunidades. No ámbito doméstico, diferentes estadísticas evidencian o desequilibrio que segue existindo na repartición de tarefas dentro do fogar, xa que o colectivo feminino é o que maioritariamente segue asumindo ditas tarefas, así como as derivadas do cuidado de fillas e fillos e familiares dependentes. Por todo iso, é necesario fomentar aquelas medidas dirixidas á conciliación familiar, persoal e laboral que favorezan o acceso das mulleres ao emprego e outorguelles unha das ferramentas fundamentais para a súa plena integración na sociedade e que é dispoñer de autonomía económica. É necesario seguir traballando no seo da familia para que os nenos e nenas crezan nunha sociedade igualitaria. Por iso é fundamental a implicación da comunidade educativa e fomentar a formación dos e das profesionais da educación en materia de igualdade e prevención da violencia entre os máis novos. O Concello de Lousame sostén o seu compromiso de traballar naquelas medidas que favorezan a igualdade de oportunidades en todos os ámbitos e para todas as persoas independentemente do seu sexo. Por todo iso, nesta data tan sinalada, queremos xuntar esforzos por lograr que a igualdade buscada sexa real e efectiva e que esta loita non só sexa das mulleres, senón do conxunto da sociedade. Ben, pasamos entonces ao primeiro punto da orde do día, que a aprobación se procede das seguintes actas: a sesión ordinaria do 31 de xaneiro e a extraordinaria do 6 de febreiro. Algún comentario sobre a primeira acta, que era de a sesión ordinaria do 31 de xaneiro? Votos a favor da aprobación da acta. A segunda acta é de sesión extraordinaria do 6 de febreiro de 2025. Algo que comentar? Votos a favor? Vale. O segundo punto do orde do día, a aprobación se procede da adhesión do Concello de Lousame á Central de Contratación da FEM. Na comisión informativa supone que xa trataron este tema e hoxe o que votamos é a adhesión. Vou a ler os acordos. Primeiro, adherirse á Central de Contratación da FEM a fin de poder contratar as obras, servizos e suministracións que oferte, de conformidade ás condicións e prezos que se fixen nos correspondentes contratos ou acordos marco que se suscriban entre dita central e as empresas adxudicatarias dos mesmos. Segundo, axustarse ao establecido no regulamento do funcionamento da central de contratación da FEM, aprobado pola Xunta de Goberno Local da mesma o 17 de xullo do 14, modificado o 21 do 12 e o 21. En concreto, nas cláusulas referentes ao ámbito de aplicación, funcionamento, dereitos e obrigas das entidades locais. Terceiro, remitir o presente acordo á FEM aos efectos oportunos. Alguna cousa que obxectar? Bueno, na comisión informativa xa o trataron, supoño que xa aportaría, preguntaría para ter toda a información. Entón, pasamos a votar os acordos. Votos a favor? Abstencións? Vamos agora a aprobación, ao punto número 3, que a aprobación inicial se procede da modificación de crédito 4/2025.
Os acordos son os seguintes. Primeiro, a aprobación inicial da modificación de crédito número 4/2025 mediante a que se dotará crédito ás aplicacións orzamentarias que se sinalan no seguinte cadro. Financiando tal modificación co remanente da tesorería para gastos xerais por importe de 79.924,46. Aí está o cuadro que xa ve que é o reflexo que acabo de decir. E logo o segundo, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOP durante o prazo de 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Votos a favor dos acordos? Abstencións? Non sei se estaban todos, é que non vi nada. O seguinte punto do orde do día é unha... Ui, que se me sube isto. Por favor. Sí. O punto número 4 da orde do día, aprobación se procede do recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2025, que este vai a ser sufragado co remanente de tesorería. Sí, teñen a documentación, foron a comisión informativa e xa puderon preguntar e eu leo os acordos. Primeiro, aprobar, dispor e recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos nos documentos justificativos do gasto antes indicados. Este acordo está condicionado á entrada en vigor da modificación de crédito que acabamos de aprobar. Financiado por remanente líquido de tesorería para gastos xerais, polo que non xurdirá efectos até a entrada en vigor da modificación orzamentaria. Segundo, ordenar o pago dos justificantes de gastos relacionados segundo as disposicións da tesorería. Terceiro, dar conta do presente acordo á intervención tesorería e departamento contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Votos a favor? Pasamos ao punto número 5, que é a aprobación se procede do recoñecemento extrajudicial de crédito 2/2025, que isto se aplica no gasto corrente. Sí. Acordos. Primeiro, aprobar, dispor e recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos dos documentos justificativos do gasto antes indicado. Segundo, ordenar o pago de justificantes de gastos relacionados segundo as disposicións da tesorería. Terceiro, dar conta do presente acordo á intervención tesorería e departamento contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Votos a favor? Punto número 6 da orde do día. Aprobación se procede do recoñecemento extrajudicial de crédito 3/2025, tamén aplicable a gasto corrente. Os acordos é idéntico a este. Queren que volva a ler? Non. Vale. Votos a favor? O punto número 7 é a aprobación se procede da moción conxunta para o recoñecemento e homenaxe de José López Calo, Pepito Mestre, con motivo do 5º aniversario do seu pasamento. Antes de pasar a ler a moción, bueno, xa como creo que tamén a moción, vou ler e logo, se tiña algo que comentar, comento. José López Calo, nado en Nebra no 1922 e finado en
en Salamanca, en 2020. Foi un sacerdote xesuíta e, sobre todo, musicólogo español de renome internacional, cunha vida e obra que deixaron unha pegada imborrable no panorama da musicoloxía española e internacional. A súa paixón pola música, combinada cunha rigorosa metodoloxía de investigación, convertérono en unha autoridade indiscutible no estudo da música española, especialmente da música sacra. Neste eido ocupou numerosos cargos de relevancia. Así, foi nomeado no 63 secretario xeral da Sociedade Internacional de Música Sacra e asesor musical de Radio Vaticano. Tamén foi profesor de musicoloxía e vicerreitor no Pontificio Instituto de Música Sacra de Roma. E, no ano 73, incorpórase á Cátedra de Historia da Música na Universidade de Santiago de Compostela como profesor agregado e máis tarde como catedrático, sendo designado profesor emérito logo de xubilarse. Do mesmo xeito, foi fundador da Sociedade Nacional de Musicoloxía de Italia e da Sociedade Española de Musicoloxía. López Caro ingresou na Compañía de Xesús aos 20 anos, logo de ser seminarista en Santiago de Compostela. Realizou estudos de filosofía en Coruñas e posteriormente especializouse en musicoloxía. A súa labor investigadora centrouse na catalogación e estudo de arquivos musicais catedralicios, un traballo minucioso e fundamental para a preservación e difusión do patrimonio musical español. Catalogou arquivos de catedrais como o de Santiago, Ávila, Burgos, Granada e moitas máis. A súa produción académica é vasta e abarca máis de 60 libros e centros de artigos publicados en revistas especializadas, dicionarios e enciclopedias de todo o mundo. Entre as súas contribucións máis destacadas encontranse os seus estudos sobre o Código Calistino, unha das xoias do patrimonio musical europeo, nos que as súas investigacións sobre este manuscrito medieval arroxaron nova luz sobre a música e a cultura da época. Tamén música galega, onde adica unha importante parte do seu traballo ao estudo e difusión da música galega, contribuindo á valoración e preservación do noso patrimonio cultural. O Música Sacra Española, obra na que o seu coñecemento profundo obra na que o seu coñecemento profundo sobre a música sacra do noso país o converte nunha referencia obrigada neste campo. Ademais, a súa labor de catalogación de arquivos musicais catedralicios foi fundamental para a preservación e difusión do patrimonio musical español. Ao longo da súa carreira, López Caro recibe numerosos premios e recoñecementos, entre os que podemos destacar a Medalla Castelao, a Medalla de Ouro do Mérito das Belas Artes, o Premio das Artes e das Letras de Galicia, a Medalla de Ouro de Porto do Son, o Premio Otero Pedrallo ou o Premio Fernández Latorre. Pero o seu legado trascende as súas publicacións e os seus recoñecementos. Más alá disto, López Caro formou a varias xeracións de musicólogos, transmitindo a súa paixón pola música e a súa rigorosa metodoloxía de investigación. O seu traballo foi fundamental para a música española e a súa figura segue a ser unha inspiración para todos aqueles que se dedican ao estudo da música. Compre destacar a súa relación con Galicia, a súa terra natal, así como a súa dedicación ao estudo da música galega. Así convén que por en valor que foi membro numerario da Real Academia Galega de Belas Artes e doutras como as de San Fernando, Granada, Segovia, Valladolid, Sevilla, etc., axudando o seu traballo a poñer en valor o patrimonio musical galego. Ademais, e dun xeito especial, compre tamén poñer no foco a súa especial vinculación con Lousame, onde pasou parte da súa vida. Así, o propio Concello de Lousame anunciaba con motivo do seu falecemento que hoxe é un día triste para Lousame, pois deixounos un dos nosos veciños máis ilustres, Pepito do Mestre,
como o coñecen os seus veciños de Vilacova, lugar ao que se trasladou na súa infancia cando o seu pai foi destinado ali como mestre. En conclusión, o pai López Calo foi un musicólogo excepcional, un investigador incansable e un home de profunda fe. O seu legado perdurará na historia da musicoloxía como testemunha da súa dedicación á música e a súa contribución á cultura. Antes de ler o acordo, gustaríame dicir que faltan varias cousas que se fixeron en Lousame, que a mellor na moción inicial se descoñecían e non estuve na comisión informativa. Se fixeron aquí un concerto e 2 homenaxes. Un foi neste espazo diante do Concello e os outros 2 na Casa da Cultura. Despois lle digo o que estou traballando e que será unha sorpresa para este ano. Pero xa unha consellería fai iso. Por todo o exposto, especialmente pola especial relación dunha figura tan relevante como o noso municipio, o Pleno Corporativo acorda. E con motivo do 5º aniversario do seu falecemento, que tivo lugar no 10 de maio de 2020, o Concello de Lousame recoñeza, como xa ten feito con anterioridade, a relevancia da súa figura. Para elo, levará a cabo todos aqueles actos de homenaxe que se consideren axeitados dende o equipo de goberno, así como todas aquelas actividades de posta en valor e divulgación da figura do pai López Calo, entendendo que unha persoa de tal relevancia debe ser recordada polas xeracións vindeiras e non caer no esquecemento. Supoño que vamos a acordar todos. E aparte de dicir que eu non podo esquecerme, eu estive, xa lles lo comentei en algunha ocasión, no estudo que tiña, onde facía todo ese traballo, onde tiña recopilada todos os incunables, onde tiña todas as súas publicacións, e quero destacar a figura de unha irmán, que é Teresa López Calo. Porque está, ela ten mestra, ten cáter, pero aí estivo sempre ao servizo do traballo de musicoloxía, catedral por catedral de toda España, recopilando todo ese traballo. Ela era unha eminencia, porque sabían non sei cantos idiomas, pero moitísimos. Dese musicoloxía non nos podemos imaginar o que tiñamos en Lousame. En Nebra eu asistí tamén a homenaxe cando lle concederon a medalla de ouro, porque eles viviron ali hasta que cando ele era pequeno se trasladou o seu pai como mestre, súa nai tamén, e aí empezaron a vivir en Vilacova hasta fai moi pouco, non foi onte, pero pouco tempo. Non quero deixar de recordar a labor da súa irmá, que tamén tivemos no Día da Muller fai anos actos ben, para mí, fermosos, nos que estaba ela no escenario. Podría estar falando desto. Hai vídeos do cal penso levarme para ter hasta o final e fico o tempo a escribir, facelo, donde eu lle estou preguntando, está comigo o seu profesor de música, está a súa irmán, está el, e que nos explique en que consiste o seu traballo, e o vai explicando e vai enseñando todas as cousas. Creo que é algo moi importante como documento gráfico desta lei. Despois, gustaríame ter feito o recoñecemento de outro tipo, pero que me gusta facer os de vivos. De feito, estamos preparando ahora 2, pero non chego, intentei, pero por unha causa ou por outra non foi posible nos últimos anos. Vamos a votar esta moción, que se sintan orgullosos como lousamianos de ter unha persona así, que non foi valorada há moito tempo e que todavía é descoñecida por a maior parte da población. Votos a favor.
O punto número 8 da orde do día, inclusión se procede de outras mocións por razón de urxencia. Hai alguna moción por razón de urxencia? É sobre o campo de fútbol de Cabanatán para a renovación do césped do campo. Vostede ten toda a información, pero non se preocupe. Votos a favor da urxencia. Paso lelo. Se queredes, paso vos paso. Non, vale. Teñe que pasar a secretaria despois. Como xa é coñecido pola Corporación Municipal, a situación do césped do campo de fútbol de Cabanatán precisa, de maneira urxente, ser abordada. Así, o Lesende, equipo de fútbol do noso concello que utiliza ditas instalacións, denuncia que o mal estado do césped de Cabanatán está provocando problemas físicos graves. Xa o 17 de febreiro publicaban un informe de radioloxía no que anunciaban que un xogador tiña que pasar polo quirófano. Isto, que cuidara de verse a unha mala casualidade, non parece ser tal, pois polo mesmo comunicado denunciaban unha situación verdadeiramente preocupante. En media tempada, 4 lesións de xeonllo, 6 escordaduras de nocello, pulvalxias, dores de lombo e outras sobrecargas debido ao mal estado do césped, que, como o mesmo equipo denuncia, leva desde 8 anos sin ser sustituído. Situación que, ademais de afectar íntegramente a integridade física dos xogadores, cuestión que consideramos primordial e de especial gravidade, tamén ten outras consecuencias, como a afectación aos resultados deportivos ou peor calidade da práctica do deporte lousano. Neste contexto, o Grupo Municipal Socialista xa levou a pleno, sen éxito, propostas para o arranxo do céspede en ocasións anteriores. Do mesmo xeito, o equipo de goberno ten anunciado, tanto no pleno como resposta en propostas como nos medios, que está na busca do financiamento para abordar dita situación que vimos relatando. Porén, en vista de que a situación segue sin resolverse, consideramos necesario traer de novo unha proposta que permita levar a cabo a sustitución do césped de Cabanatán, que esperamos que, canto menos, poida debaterse entre os distintos grupos na procura dunha solución ao problema. En concreto, creemos que temos unha oportunidade de financiamento coa convocatoria do POS adicional da Diputación da Coruña, que aproba todos os anos, e que os concellos poden destinar a inversión e gasto corrente. No caso do noso concello, a contía do POS adicional para o pasado ano 2024 en Lousame foi de 349.000 euros. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista de Lousame leva a pleno a seguinte proposta de acordo: que o Concello de Lousame incluirá a obra de renovación do césped do campo de fútbol de Cabanatán a ser acometida con cargo ao referido plan. Isto é, con cargo ao POS adicional do ano 2025. Ben, empezando porque o POS adicional do 2025 non sabemos se vai a convocar. Está convocado a primeira parte, vale? A que veu co POS. E xa nos dixen outro día que fagan un comunicado no que se renuncian a todas as obras imprescindibles que se puxeron nese plan, e logo, se ustedes fan eso, pues pensaremos. Eu estou traballando dende o primeiro día, dende a reunión que houve no campo, dende o primeiro día. As convocatorias non as convoca a alcaldesa nin alcalde do Concello de Lousame, as convocan as distintas administracións. Fun a Diputación, sei o que me contestaron. Fun a... máis ou menos. Fun a Consellería. Teño o proxecto feito. Chamei a unha empresa que me explicara, porque todo o mundo entende moitísimo de césped, bueno, pois eu non. Entón, que me explicara que tipos de césped había, como se miraba cal era o mellor e cal era o idóneo para o noso campo.
explicou, fixite todas as preguntas, e todas as horas aquí falando, e podelo comprobar porque a persona que veu é de Lousán, e seguro que xo sabe. Fixemos o proxecto axustado ao que necesitamos, e ese proxecto vou no levar ao IGUS cando me dé cita este mes, porque agora teño aquí cheo de entrevistas en diferentes administracións. Unha vez que me dé, a convocatoria creo que sae sempre no mes de xuño, verdad? Mais ou menos. Os tempos son os tempos. Hasta ese momento que meterei, eu vou no mirar para que o revise, que vexa se pode aceptar, preparando xa o terreno para o próximo. Meteremos nas convocatorias do IGUS para que mediante, como fixemos con outras actuacións, si non la aproban, que creo que sí, porque estuve lendo as bases e vexo que creo que entra na casuística desas bases, pois presentaremoslo aí. E se executará, pois se é en xuño, pois no verán se empezará a executar, se nos dan o crédito que nos dan a coste cero de intereses para poderlo acometer. Eu vou a seguir traballando nesa línea. Me anunciaban hoxe que, non sei se o quere que o diga ou non. Sí, vou dicir o minuto. Bueno, pois despois o di vostede. Eso é, eu vou a seguir traballando, non ignoro nin momento o problema e vou no acometer, pero cando as convocatorias salen, porque eu non me vou inventar unha convocatoria. Si, ojalá pudera, inventaría varias na Diputación e inventaría tamén outras nos outros departamentos. Alguén máis quere ter uso da palabra? Si, eu quería ter. Eu sei que a convocatoria vai ser similar, a cuantía vai ser similar ao do ano pasado. A que cuantía? Os 349.000 euros do paso adicional. Pero usted, aquí non podemos, non funcionamos porque usted teña un coñecemento, un momentiño. Sí, pero quería aclararle isto. Me dá igual o que vostede sepa. Aquí ten que chegar unha resolución e nós temos que ter datos para que a intervención poda xerar esa partida. E non os temos. E as noticias que teño de primeira man é que todavía non se sabe, vale? Vale. Eu as noticias que teño de primeira man é que a cuantía dos cartos, a partida dos cartos vai ser similar. Entonces, o plan Mobius non se sabe se se vai aprobar ou non. O préstamo IGUS non sabe se van aprobar ou non, para eso. Pero estou atento a todo o que eu vou conseguindo, xa lle informarei. Pero se o facemos, se se fai co poso adicional, o préstamo IGUS podes aproveitar para outras cousas. Si ou non? Vostedes poñen. E logo votamos. Algún grupo máis que non está ou ten algunha cousa máis que comentar? Sí, a ver, eu de antemán xa sabía que isto non ia ser aprobado, entón esta moción ao de cambiar o posto adicional. Eu consultei na Diputación canto nos ian dar de posto adicional, dixéronos que en principio que rondaría sobre 160.000 euros, porque o posto adicional o ano pasado non foi de 400.000 euros, casi como se está contando aquí. Oxe, a mí tamén quero deixar as cousas claras. Hai varios postos adicionales e estarase dando a suma do total. Entón, na Diputación da Coruña hai que non se pode mentir a xente. Entón, na Diputación da Coruña hai unhas bolsas que son de subvencións negativas, a cal nos podemos acoller a ela. Entón, eu hoxe traio aquí unha emenda á vosa moción para o acordo para emendar que o Concello vaya a esa subvención nominativa que hai para estas cousas na Diputación. Se yo comentei á alcaldía que existía esta bolsa e que podemos acceder perfectamente porque non está esgotado o crédito da bolsa das nominativas. Entón, vexo que é unha realidade que unha vez por todas se poda sacar adiante o campo de fútbol de Canetán. Levamos xa máis dun ano falando aquí en sesión de plenos deste tema. Nos presupostos do ano pasado, un dos motivos do voto do BNG foi votar en contra porque non había unha partida reservada nos presupostos para a redacción do proxecto, etc. do campo de Canetán. Despois, no seguinte pleno,